Eu fun durante moitos anos un neno, como casi todos os nenos de Galicia, non? Diglóxico. Na miña familia, meu pai falaba castelán, castrapo, a miña nai falaba galego. Nos meus tempos de Lugo, todo era galego o que falaba, non? Nos meus tempos de Santiago foi entre un encontro entre dous lugares distintos e un tempo diferentes, non? Decidín a escribir, aínda que houve un tempo que dominaba ben o castelán, porque tiven que, por necesidade, por paixón, por cultura, por un montón de cousas, ter que lerme todo o século, iba a decir, do maldito ouro español, non? Pero non é todo así, non? E entón empecé a escribir por un pouco por condicionamento político necesario. Eu necesitaba de expresarme nunha linguaxe que sabía que era de antigo a miña, na que me falaban, pois, a miña nai, por exemplo, e os rapaces con cos cales eu vivía no meu barrio de Lugo, e en outros barrios que vivín en toda Galicia, porque fun así un viaxeiro impenitente, e ao mesmo tempo unha certa constancia, non? Eso foi a miña forma, pero fundamentalmente foi a conditio política que a min ainda agora poda esteña mal vista e tal. O sea, fundamentalmente eu falo galego por unha cuestión eminentemente política, non? O sea, creo que é necesario ese tipo de política para recuperar algo que nos foron arrebatando. Todo canto de momento teño que dicir a respecto do galego, non? Nesa liña continuarei hasta que non se realmente armonice, non na situación que din moita xente por aí. Unha vez que sexa armónico de verdad, eu entón empezarei a esquecerme digamos, da situación politizada do galego, pero en tanto en canto isto non asome outro tipo de realidade que ahora mismo creo que é certamente adversa. Eu vou estar aí, digan o que digan en fin, toda a reacción política que pertence a un grupo determinado, certamente, se queredes digo español, entre aspas, vou estar aí co galego absolutamente sempre.